A partir do vindeiro 5 de xuño, as persoas titulares de licencia de taxi poderán solicitar a nova convocatoria de axudas da Xunta destinada ao pago das pólizas de seguros no sector dos taxis e a contratación de persoal asalariado como segunda persoa condutora. Terán de prazo ata o 30 de setembro e deberán presentar as solicitudes a través da sede electrónica da Xunta. O Executivo galego vai destinar 1 millón de euros para dar resposta ás demandas do sector ante o incremento dos prezos dos seguros nos últimos anos, chegando a duplicarse estos e a necesidade de máis condutores para mellorar o servizo. Ademais, coa contratación de persoal asalariado vaise contribuir a unha mellor prestación do servicio e a satisfacer o aumento da demanda en Galicia ao mesmo tempo que se xera emprego. A orde conta con dúas liñas, unha de 840.000 euros cunha axuda de 240 euros por cada autorización para o pagamento das pólizas dos seguros e outra cun orzamento de 160.000 euros e un importe de 2.000 euros por axuda para a contratación dunha segunda persoa condutora distinta ao titular da autorización, a xornada completa e con dedicación exclusiva.